A antigua mina xa me afectou na casa onde estaba, porque tamén nos colleron terreno, tamén nos quedou a casa cerca dela. Agora esta, home, esta eu penso que xa é acabar co pouco que queda, porque en realidad a min pois suporíame que me collerían o terreno todo o que teño, tanto labradío como monte. Non é que sea moito, pero aquí tampouco somos moi acendados, que teñamos moita terra. Collíame o que teño, vamos. Aquí a explotación, pois a explotación é, en principio, nunha cerraría. Seguiríamos traballando coa terra dos outros socios, pero afectaríanos porque vería esa produción disminuída, porque ao sacar terreno, se agora ter 190 vacas, habría que ir a 150 ou a 140. E, bueno, aparte deso, vivir na miña casa xa sería pouco menos que imposible, porque deixame encaixonada entre dúas enormes balsas de lodos a 200 metros, o sea que eso sería xa acabar con todo, vamos. Eu, ca familia, teria que coller e marchar dali, porque ali sería imposible vivir. A nosa aquí a granxa, a mina, pois colleríanos sobre 10 hectáreas e ahora mesmo estaremos traballando sobre 40, entre alquiladas e terreno noso, sobre 40, entonces eso disminuíxe moita produción. É un sitio que tampouco hai moito onde arredar terras, porque xa están moi aproveitadas, non ten moito que onde ir. E eles din que xas compensarían no outro lado sí, pero onde? Porque por aquí non as hai. E, por exemplo, lévanos unha finca que xa ten 7 hectáreas, toda xunta, e onde che compensan eso? Que eso é unha finca que é moi boa de traballar e que che dá rendimiento porque as máquinas aí andan. E onde che compensan eles eso aquí? Eso aquí non o hai. Si, esas fincas hai moitas delas, ou todas. Esas fincas están todas metidas en concentración parcelaria. Unhas xa foron alá polos anos 70 e pico, e agora as outras habrá 5 anos que se fixa a concentración parcelaria. E aí inverteuse moito carto para arreglar unha migas terras, para xuntalas, porque había fincas moi pequeniñas e xuntáronos e fixaron camiños de acceso e fixaron todo. E eso agora queda todo para nada, porque veñen estes e acaban con todo. Non miran por nada, vamos. E incluso nós aquí quedamos sin auga que nos ven aquí para o establo. Os manantiales todos que veñen para aquí, e máis para a aldea de Arinteiro, que é onde vivo eu, e moito para a Goleta, os manantiales van de onde queren facer a balsa de lodos. E aí veñen que é un humedal, porque incluso no Peixón está calificado como zona agropecuaria. O sea, que plantar non podes plantar, a non ser que plantes castiñeiros ou frutales. E agora que veñan estes e que xa enchan de lodos, eu non sei que protección é esa tampouco. Eu non entendo. Agora mesmo está aquele inundado, porque aí nacen fontes ali por todos os lados. Incluso están as pistas que cortaron e sacaron algún coto e rebeixaron bastante, por outras penas agora botan auga que parecen grifos. É que esa é unha zona de humedal, pero vamos. A nós xa nos deixan sin auga ninguna, tanto para a aldea como para aquí. Aí para Loxo, para a Goleta, tamén van todos dali, incluso para Touro. Para a Pública tamén van manantialar de aí. Non sei como pensan solucionar eso, agora que cada paso hai máis falta de auga. Pero non sei. Non ten, a verdade, é que eu isto non lle vexo per nin cabeza a este. Non sei que interés hai metido polo medio que eu non lle vexo per nin cabeza a isto.